Os eixos clave dunha política municipal neste novo modelo deben ser a cooperación política, a loita contra a impunidade, o desenvolvemento dunha economía local ao servizo das persoas, o respeto aos límites ecolóxicos do planeta, a interculturalidade e a solidaridade interxeneracional, e sempre asumindo o papel da muller neste novo modelo. O modelo que estamos vivindo exixe precisamente propostas electorais que sexan un contrato claro coa cidadanía para o cambio hacia cara a xustiza social e a sostenibilidade, onde se plasmen compromisos e medidas concretas con indicadores e rendementos de contas, todo elo dunha maneira transparente e participativa.